O noso programa en 15 puntos. O mellor está por vir. No Concello de Tomiño levamos tempo traballando na cuestión do aforro enerxético, xa non só por unha cuestión de aforrar, sino tamén por unha cuestión ambiental. A nosa proposta de futuro é seguir investindo en tecnoloxía LED e tamén conseguimos 4 subvencións que van a supoñer un gran aforro en consumo nas nosas instalacións municipais, no obradoiro de emprego e, sobre todo, no edificio de benestar da Policía Local e Protección Civil, que vamos a conseguir que sexa un edificio eficiente clase A. Tamén conseguimos unha subvención para instalar no Concello unha caldeira de biomasa, de tal maneira que os restos forestais da limpeza dos nosos montes poidan servir para aportar calor e ser máis eficientes económica e ecolóxicamente. Será unha primeira instalación piloto e modelo para outras instalacións municipais e mesmo para particulares, veciños e veciñas.